É que alguén me chivou que pasaba algo aquí especial. Bueno, primeiro, hai ou non fora de xogos. Sempre dicimos que é complicado velo. Non sei se Sustiño, se por moi pouco. Despois, que se adiantou as Pontes, co gol de Rubén Pardo. Hai outro equipo recén ascendido, Galicia Mugardos, igual tamén está pagando a novatada. Sí, pero pouco a pouco tamén está bueno, intentando sair, puntuando. E que ten bons xogadores este equipo, Este equipo ten bons xogadores e Agora o veremos. con accións individuais como esta. A ver que me decides deste gol, porque o porteiro está fora da portería, pero Hai que poñela aí, despois hai que ter a calidade como a de Brais Abelenda para facer este golazo. Ves como quería ver este partido por algo? Bonito. Un Galicia de Mugardos que tamén acaba de ascender e bueno, intenta manterse na categoría e pelexar todos os partidos, non? Seguimos